Seguimos adiante neste tempo de actualidade. Últimos días xa do mes de xullo. Estamos a 21, quedan 10. Está a piques de arrancar as festas do Apóstolo. Por certo, Galeb Jaber Ibrahim, dono do Hotel Araguanei, Fundación Araguanei, CTV, bueno, en fin, unha persoa que estivo aquí hai pouco tempo, por certo, neste estudio falando de distintas cousas. E o que temos agora, nesta mañá, temos aquí para analizar un pouco o contexto dunha nova que evidentemente se celebrou en Santa Marta, se celebrou en Santiago de Compostela, como foi esa macro redada que estivemos moi pendentes e que fomos informando nas nosas redes sociais e página web, que acabou con 40.000 euros decomisados, con droga decomisada, con 5 detidos, e bueno, imos a falar de todo iso, de seguridade, co presidente, non é a primeira vez tampouco que nos visita, José Manuel López, presidente da plataforma Santa Marta Segura. José Manuel, moi bo día, benvido. Bos días, bos días. Como estamos? Bueno, aquí estamos vivindo un pouco máis de tranquilidade, ahora mismo no barrio, a ver canto nos dura, se aquí nos dura, supoño que isto vai ser un pau un pouco, digamos, de aviso de que isto, bueno, esta xente controle un pouco máis, supoñome que se irá desprezarán a outros sitios. Bueno, ali no barrio temos tamén outro punto que é a Casa da Palmera, que ahora mismo é a que está exercendo un pouco, digamos, con aqueles toxicómanos que continuamente estaban polo barrio, estaban volvendo a aparecer por ali, os días pasados non, pero estes días sí. Bueno, quizás un pouco este tema, sí. Esta macro redada que bueno, que tivo 5 detidos, pero parece que xa algúns foron postos en liberdade. Ten datos de como foi evolucionando esa macro redada? Sí, bueno, os datos que nos dispoñemos, bueno, son un pouco persoais, non temos ningún, son os datos un pouco que temos a nivel público, que parece que, bueno, hai un que ingresou en prisión e os outros 4 pois están en liberdade, pero bueno, os embargos dos coches, os embargos, bueno, estas decomisación das dosis que se decomisaron, igual que de cartos e todo isto, bueno, pois é unha, bueno, para nós é un éxito que a policía has actuado e as forzas de seguridade. Bueno, estamos un pouco expectantes do que vai a seguir pasando, non estamos moi conformes, pero bueno, a lei en España, a justicia é así, entonces é un pouco vémola cos delincuentes a nivel xeral, igual que en Europa. Entonces, bueno, pois estamos expectantes, pero bueno, estamos ilusionados de que isto sea unha nova forma de vivir para o barrio de Santa Marta. De que sea máis habitual, acabar co mundo da droga, acabar... un concelleiro dixo de que mentras exista xente que demande droga, vai haber droga. É un tema moi complexo, un tema de saúde, é un tema que afecta non só a persoa enferma, a persoa que necesita a droga para continuar co seu día a día, eso afecta a familiares de todas as idades, da igual a posición social. É un tema moi complexo. O que, José Manuel, o que ti pensas que foi esta macro redada é un aviso a falta de impunidade que se viña tendo nuns puntos concretos onde todo o mundo sabe que se vende droga. É un pouco esa lectura que se fai, José Manuel. Sí, eso é evidente, a túa exposición é perfecta. Esa é a historia que houbo durante moitísimos anos un consentimento. O sea, a droga non está legalizada, pero está tolerada. É como a prostitución, non está legalizada, pero está tolerado. Entón, claro, isto é unha forma de que é unha xusticia. Eu non son quen, nin son especialista, non son letrado, nin nada desto, pero como cidadano normal, me dá moita pena que no meu país, aí no barrio, concretamente, haxa rapaces novos, que a xente non o sabe, porque isto tampouco sale moito nos medios, porque, lóxicamente, aquí, pois, telemanésase continuamente a información. No noso barrio de Santa Marta hai rapaces novos,
novos, rapaces de 15 anos, edades parecidas, similares, que teñen problemas coa familia, que xa algúns deles están ingresados en centros privados, os que poden, os que non poden, pois están nunha situación como acabarán os toxicómanos, rompendo as súas familias, rompendo cos seus pais, rompendo con todo, e morrendo como morreron fai poucos meses, pois varios, ao redor do hospital clínico. Eso é un pouco a situación que a min me dá moita pena, porque a xusticia non ten que ser implacable, pero ten que ser xusta. Eso é a palabra xusta. E non é xusta, porque teñen moita tolerancia co delincuente. Pasou aquí no centro de Santiago, no Estilo, fai poucos días. 8 policías para reter a un delincuente. Esta pasada fin de semana, sí. Que, claro, é que non se lle pode tocar, non se lle pode decir nada. Hombre, vamos a ver, a liberdade para aqueles que a saben respetar, pero os que non saben respetar a liberdade, eu non digo que non hai que matalos, non hai que tal, pero hai que castigalos, non poden estar xente anormal no medio de xente normal, pero eso é un cai de caixón en calquer punto do mundo. Vaya dous conflictos, o conflito que moitas veces vemos da falta de... En fin, do que conleva pois esas noites alongadas, do que conleva moitas veces o consumo, drogas, alcohol. E por outro lado, comentabas que coñeces casos sí, de xente noviña, dixeches claro, 15 anos, de familias que entendo. Claro. Témolo no barrio. De entornos marxinais, de entornos, o que podemos decir familias normais con rapaces de 15 anos. Sí. Home, nos falamos... Metidos na droga. Falamos cos pais, claro, danlle os cartos para ir a comprar, en vez de ir a comprar, pois a tienda, ao supermercado, pois van ao banco do pobre, ou iban ao banco do pobre a buscar as dosis de droga. Con 15 anos. Con 15 anos. Este é o problema que hai. O que pasa é que aquí nadie o quere ver. As autoridades non interesa velo, nin que se besa, e moitas veces a xente, os veciños, pois tamén somos cómodos, e somos tal, e parece que como non vai con nós, pois non pasa nada. Pero este é un problema social moi grave, a xente ten que darse conta de que temos unha xuventude que queremos que teña un presente, que teña un futuro, e se isto vai así, pois eu dudo moito de que podamos darlle e que podan ter. Bueno, penso que a todos os que nos están vendo e escoitando se nos sela a pel e non queremos que este tipo de situacións pois ocurran, pero están ocurrindo, como estaba denunciando o presidente da plataforma Santa Marta. Un problema coa droga que xa vimos falando de que hai un consumo, un repunte de consumo de drogas que parecían que estaban un pouco residuais, como pode ser a heroína e demais. Tamén datos que moitas veces copan titulares que Santiago de Compostela está á cabeza de consumo de cocaína a nivel estatal. En fin, é un problema complicado o que se intentou con esa macrorredada empezar a poñer remedio. Isto pode ser o principio de poñer un remedio a todo isto, José Manuel? Pois, unha solución, lóxicamente, atacar a un punto que está vendendo droga... Punto negro total. Claro, total, eso está clarísimo, porque eso, levan 40 anos facendo isto. Entonces, lóxicamente que, claro, para nós, pois é unha esperanza, pero falando cos veciños, despois da noticia e todo isto, hai a realidade que nos din, bueno, isto volverán outra vez, isto nada, isto non hai maneira e tal, porque claro, a xente ve o que hai, ve como se actúa e ve como actúa a xustiza. Entonces, fai uns meses, a un deles, con as dosis quizás tan grandes como as que colleron agora, pois resulta que o levaron, que en principio pedían 9 anos, e ao final acordos co fiscal, temas judiciales, temas de negociacións, que moitas veces serán intereses para outras redadas, pero este home quedou fora ca promesa de que se non volvía a reincidir, pois que quedaba libre. Pero, hombre, vamos a ver, isto como se lle encargas falando no conto que me contaban a min de neno, se lle encargas as galiñas ao raposo. Se encargas as galiñas ao raposo, quedas en galiñeiro. Isto é unha situación que, se non se lle pon unha solución judicial, política, dende arriba, seria, isto vai a traer problemas moi graves que se estamos tendo e só estamos sofrindo nós e moita máis xente en Santiago. José Manuel, pensas que
esas protestas que dende a plataforma Santa Marta Segura e depois sumándose outras plataformas, asociacións, colectivos veciñais, cidadanía en xeral, na Praza Roxa, en Santa Marta, bueno, en fin, axudaron a promover esa loita contra o narcotráfico. Pensa que axudaron de algo, porque foron tamén cuestionadas políticamente, foron utilizadas políticamente, pero pensas que axudaron? Vai haber máis protestas? Tedes intención de seguir pois saindo á rúa para eso, para decir a situación que vive Santiago con este tema? Sí, lógicamente, hombre, penso que sin loita, os que fomos, eu son un antigo loitador tamén pola democracia neste país, e polo sindicalismo, por uns dereitos que non tiñamos nos anos 70, finales dos 70, entonces, moita máis xente como a min, pois pensamos, lógicamente, que está claro, eso é evidente, se non loitas non vas a conseguir nada. A nós sempre, durante ano e medio que levamos con esta situación, con esta loita, pois oídos sordos en todas as reunións que tomemos, moi boas promesas, dicindo que nós que éramos uns demagogos, etcétera. A situación é que a plataforma Santa Marta Segura vai a seguir aí, cas outras asociacións de veciños e plataformas que hai en Santiago, vámonos a organizar, vamos a seguir facendo concentracións, nós queremos facer no noso barrio, que é o noso próximo traballo que vamos a facer, vamos a crear unha plataforma máis forte con representantes das comunidades de veciños, vamos ir unha por unha a falar con eles, temos pensado facer unha gran, digamos, reunión de presidentes de comunidades de veciños coa plataforma, que isto se poida estender por Compostela. O sea, unha plataforma Santiago Segura, o sea, un pouco... Exactamente, o sea, levar o... Que claro, que toda a cidade. É un problema de toda a cidade. Entonces, eu penso que témonos que unir todos, inda que nós tiñamos os focos aí, que eses focos non solamente nos estaban facendo mal a Santa Marta, senón lle estaban facendo mal a Santiago, porque a veces queremos focalizar nos puntos e tal, bueno, quitádelos de aí e agora van ir para outros sitios e tal. Non, a nosa loita é porque teñamos unha xuventude sana, porque teñamos recuperar os toxicómanos que están na cidade, que están sin fogar, dormindo, que é unha vergonza que teñamos a 200 metros da Catedral de Santiago, no centro de Correos, é unha vergonza, porque é unha vergonza universal, porque Santiago é universal, teñamos ali 20 ou 30 toxicómanos ali dormindo, home, pois hai que buscar uns centros, hai que buscar algo, pero non podemos dar unha imaxen aparte da situación desta xente. Hai que rehabilitar aos que se poidan, porque nós temos medios, a donde están, a donde van os nosos impostos? Onde van o que nós producimos? Entón, hai que axudar esta xente, rehabilitala, al que poida volver a traballar, pois volver darlle a oportunidade para que volvan a traballar, para que algúns podan recuperar as súas familias, porque é moi triste, hai que pensar nesta xente tamén, porque a veces unhas palabras que escoitei cando fui o último morto, escoitei nos medios que algunha, non sei, se políticamente ou a nivel de, bueno, non sei, unhas informacións por aí que decían, non fui un toxicómano, fui un sinteito. E dice, home, pero vamos a ver, que pasa? Un sinteito non é unha persona de carne e oso como a nós. É igual, é un ser humano. Entonces, esta xente hai que vela. Nós conocemos a moitos deles, e a verdad que dan pena porque son rapaces novos, algúns non chegan nin aos 40 anos, e, hombre, penso que hai que axudar esa xente, e, por outro lado, hai que perseguir algo que hai que preguntarse, é legal ou non é legal a droga? Bueno, se é legal, señores, cambien as leixes e vendan nas farmacias, pero non poñan a situación que estamos poñendo de inseguridade para os veciños e para a cidade, porque Santiago, según os datos que tiñamos o ano pasado, os datos que se recollen das augas, basicamente é a terceira cidade de España en consumo de drogas. Entón, hombre, se isto non é preocupante para as autoridades locales, para as autoridades provinciais e de goberno, hombre, pois que veña Dios e Uvesa. Dende a plataforma Santa Marta Segura e outras plataformas, os que dan un pouco a cara,
hai medo a algún tipo de represalia? Porque ben é certo que o mundo da droga é un mundo tenebroso a todas luces, non só polos efectos, non só por... Tedes medo en ocasións? Ou algún tipo de represalia bueno, a día de hoxe? Eu tiven ameazas, tiven ameazas un pouco directas, digamos, non ameazas a miña familia, nin tal, pero, bueno, sí, tiven ameazas no sentido de bueno, que éramos os chivatos, bueno, unhas ameazas así pouco, digamos, eficaces, o sea, pero, bueno, sí, que un pouco de presión, bueno, alrededor de nós, continuamente, cando estuvemos na concentración que fixemos no Centro Sociocultural, a primeira que se fixo de veciños, que foi un éxito, pois tamén había membros dos clans por ali grabándonos, etcétera, etcétera. O sea que, bueno, lógicamente a xente ten medo, a xente do barrio pois tamén ten o seu medo, pero hai outra xente que está denunciando continuamente, que están pasando nos vídeos, que están pasándose tal, e, hombre, lógicamente, claro que temos que ter precaucións, pero tampouco nos podemos quedar calados, porque se nos quedamos calados, se nos quedamos na casa, pois, lógicamente, terminarán vindo ás nosas casas. Eso está claro, isto é así. Se non acabamos cun mal, o mal acaba con nós. Isto hai que aplicalo. Bueno, estamos arriscando, pois, lógicamente, bueno, pero algo temos que arriscar. Aquí non se pretende ir contra nadie, nin contra a súa vida, de ningún delincuente, pero o que non podemos é permitirlle aos delincuentes que sigan delinquindo e facendo o que están facendo. José Manuel, máis claro, imposible. Bueno, queríamos falar con José Manuel López da plataforma Santa Marta Segura, unha desas voces que reivindica un Santiago seguro, un Santiago sen liortas habituais. Sabemos que iso é imposible, liortas cero, seguridade total, sabemos no mundo no que vivimos. Somos realistas, José Manuel é o primeiro realista, pero pensa que aínda se poden facer moitas cousas máis para intentar revertir todo isto. A gran redada que se chamou nos medios, esa macro redada, bueno, pois tivo o seu efecto. As concentracións da plataforma Santa Marta Segura e outras asociacións tiveron o seu efecto, pero tamén a droga ten o seu efecto. Varios mortos, xuventude de 15 anos acudindo ao Banco do Pobre a comprar, pelexas moitas veces derivadas dun consumo excesivo deste tipo de drogas, en fin. José Manuel, graciñas por vir. Algo máis que puntualizar? Penso que xa dixeches varias cousas, penso que a intención é crear unha plataforma aínda que cope máis toda a cidade. Algo máis? Non, solamente un chamamento a todos os veciños de Santiago que denuncien, que enchen a Comisaría de Policía de denuncias continuas, que denuncien todo o que poidan, que fagan grabacións de vídeos, que fagan denuncias e que as súas asociacións de veciños, en Santa Marta, a nosa plataforma, que cando fagamos concentracións que nos axuden, que salgan á calle, porque o presente e o futuro de Santiago depende de nós. E se nós, os que estamos loitando por isto, non recibimos o voso apoio, non recibimos a vosa forza, isto é igual que a selección española, a forza de todos, pois ese é o que necesitamos para ter un Santiago limpo e seguro. José Manuel López, gracias por achegarte de novo ata este estudio. Gracias a vos. E seguimos falando. Claro que sí, moitas gracias.